No encontro mantido en Santiago co responsable da Consellería de Industria, tanto o alcalde como o tenente de alcalde incidiron na importancia do proxecto. Para eles unha actuación prioritaria, xa que compre dar resposta dunha vez á alta demanda de chan industrial existente, unha vez que os terreos do actual polígono industrial de Xarás levan anos esgotados. Para o Concello de Ribeira é unha obra prioritaria, basicamente porque Ribeira leva 36 anos sen ningún tipo de chan industrial onde poder asentar empresas, crear postos de traballo e ampliar os negocios que hai no noso municipio. Evidentemente, é unha actuación que require da implicación de todas as administracións. En este sentido, o Concello, que é o promotor, pois vai a destinar unha parte importante dos seus recursos municipais. Tamén contamos co aval da Deputación da Coruña, que vai a mellorar a estrada que une ese futuro polígono industrial coa autovía AG55, e despois tamén precisamos que a Xunta de Galiza se implique nesta infraestructura vital para o noso municipio e tamén para a nosa comarca, sabendo que ningún dos 4 concellos da Barbanza conta hoxe en día con chan industrial. Por iso lle presentamos á Consellería de Industria este proxecto para esperar que tamén dende a Administración galega poñan recursos en riba da mesa e poidamos desenvolvelo de maneira conxunta e colaborativa entre todas as administracións. O rexedor sinalou ademais que se aproveitou a xuntanza para informarlle ao secretario xeral de Industria, Nicolás Vázquez, do estado actual do proxecto, no que se están a levar a cabo as expropiacións definitivas. Dende o Concello sinalaron que se trata do paso previo para avanzar co proxecto de urbanización e dar así un pulo definitivo a esta actuación tan importante para o municipio. Neste mesmo momento, dentro do Concello de Ribeira, o que estamos facendo é liquidar esas expropiacións definitivas, pagarémolas a mediados do mes de marzo, e unha vez se teña este trámite feito, pois pasaremos a rexistrar esas parcelas ao nome do Concello de Ribeira e aprobar definitivamente o proxecto de urbanización que ten que ter o visto bo de outras administracións como é a Deputación da Coruña. Unha vez se teña iso en marcha, agardemos licitalo xa canto antes para poder ver como ese polígono industrial se lle dá un impulso definitivo e se concreta a súa materialización. O proxecto que desenvolve o Concello da man da Asociación de Empresarios conta cun presuposto próximo aos 13 millóns de euros. A actuación permitirá a creación de máis de 158.000 metros cadrados de superficie útil para o asentamento de novas empresas.